Unidade dos Traballadores da Xustiza contra os recortes de Gallardón e algún exaltado admirador do ministro. Os traballadores da función pública na Xustiza retomaron este xoves as movilizacións contra as subadas tasas xudiciais e das reformas pendentes de aprobación, como é o caso da Lei Orgánica do Poder Xudicial e da Lei do Rexistro Civil. Desde a CIGA Xustiza denuncian que estas involucións, provocadas polo goberno do PP, impedirán o acceso universal á Xustiza, obrigando a asumir os custes procesais. Ese custe hai que adiantalo antes de siquera ter acceso a discusión, non, diante dun terceiro, como é un xuiz, non? Entonces, esa é unha das primeiras medidas, e as seguintes, pois, todas van encaminhadas precisamente, pois, a unha semi-privatización do rexistro civil e tamén a unha remodelación da Administración de Xustiza, supoñemos que metendo unha mobilidade xeográfica moi grande aos empregados públicos. Ademais das concentracións diante dos xulgados, os traballadores realizaron un apagón dixital dos seus equipos informáticos durante media hora. Durante a concentración, tamén denunciaron a pretensión do goberno de reducir un 7% os seus salarios.